Ola, este vídeo resumirá o segundo dos capítulos deste primeiro manual de Antropoloxía Filosófica e o que aborda en concreto o tema da articulación entre a antropoloxía filosófica e a antropoloxía científica. Bueno, xa decíamos que con ese nome se engloba a cultural ou social e a biolóxica, non? Entón, o que trata de buscar este capítulo é que tipo de articulación se produciron entre ambos, en primeiro lugar, ao longo da historia da antropoloxía filosófica no século XX, e logo que forma de articulación se pode dar na actualidade, non? Bueno, a primeira parte deste capítulo fala de articulación negativa. A articulación negativa foi aquela que se deu históricamente nesta disciplina, non? Que quere dicir isto? Isto comeza coa obra de Heidegger, Kant e o problema da metafísica, que foi publicada no 1929, non? Nela, Heidegger expón que logo do xiro antropolóxico, non? Aquel que mencionáramos no pasado capítulo, naquel no que toda a explicación filosófica e científica se remite en última instancia á antropoloxía, Heidegger atopa que ese conxunto de ciencias humanas que comporía a antropoloxía, unha antropoloxía xeral, non? Que el entende como ese conxunto de ciencias sobre o humano, posúen tal indeterminación, esa antropoloxía xeral tería unha indeterminación tal que abranguería todos os aspectos da vida humana e relacionados co humano, e tería ese intento holístico de estudar ao ser humano dende todos os puntos co menor éxito acadado ata o momento. É dicir, o que di Heidegger é que aínda non tendose sabido tanto como naquel momento no que escribía ese libro sobre o ser humano, nunca se soubo tan pouco. Todo ese cúmulo de coñecementos científicos sobre o ser humano, en resumidas contas, para él, non eran quen de construir unha verdadeira antropoloxía, non eran quen de dar un discurso acabado e completo sobre o ser humano. Entón, esta crítica á indeterminación das ciencias sobre o humano é un pouco a que funda a articulación negativa da que serán herdeiras as obras, nomeadamente de autores alemáns desa época e incluso posteriores. Bueno, en segundo lugar, temos a Arnold Gehlen, outro filósofo alemán, que na súa obra do 1940, Der Mensch, sería o ser humano, un pouco, Mensch non é home, senón humano, máis ben, non? Bueno, pois nesa obra continúa na estela de Heidegger, non? Continúa nesa articulación negativa con respecto ás ciencias sobre o humano. Entón, nesta obra o que Gehlen di é que a antropoloxía filosófica é, por un lado, científica e, por outro, filosófica. É científica porque, digamos que engloba as outras ciencias, non? Trata coas outras ciencias sobre o ser humano, e é filosófica porque precede as outras ciencias, construindo unha única ciencia primeira sobre o ser humano, non? Entón tería ese doble vertente, a antropoloxía filosófica, non? Filosófica e científica por outro lado. E ademais, di Gehlen, as ciencias humanas, se son ciencias humanas, sono porque esta reflexión sobre o ser humano as precede, sexa ou non explícita. Entón, habería unha sorte de praxe científica, non? Que abordaría os seres humanos, que traería implícita un propio discurso sobre o ser humano, non? Unha antropoloxía filosófica. E sería ese propio discurso sobre o ser humano o que convertería as ciencias humanas en ciencias humanas.
Bueno, cal é a crítica que aquí se expón a esta postura de Gehlen? Bueno, pois que é difícil entender como é que é científica e como é que é filosófica ao mesmo tempo, non? O sea, di que é científica porque trata sobre as aportacións das ciencias humanas, pero ao mesmo tempo non trata sobre os datos, senón que trata sobre un complexo de teorías, non? Científicas. Tampouco se explica moi ben como é que sexa filosófica, non? O sea, parecería que simplemente son categorizacións baleiras. E xa por último, a crítica, eu creo máis contundente, é que eso de que as ciencias sobre o ser humano se convirten en ciencias humanas na medida de que hai un discurso previo filosófico sobre o ser humano, podemos entendelo, por exemplo, na antropoloxía biolóxica, non? Na bioloxía que aborde o ser humano. Pero dificilmente se pode entender en ciencias humanas como a historia. Non hai historia que non sexa humana. Non é posible que a historia sexa unha ciencia sobre algo que non sexa humano e que a antropoloxía filosófica faga que eso sexa, non? Entón, é completamente así. A lingüística. Non pode haber unha lingüística non humana, porque non hai unha linguaxe non humana. Poderemos falar de sistemas de símbolos, de signos, non símbolos, signos nos animais, non? Sons, nos caso dos paxaros, etc. Pero a linguaxe é exclusiva dos seres humanos. Entón, esta é un pouco a crítica que se lle fai a Gehlen, non? Logo expóñense outras posturas que continúan na mesma perspectiva crítica con respecto ás ciencias, non? De desprezalas, de considerar que non son quen de abordar o humano e que precisan dunha antropoloxía filosófica. É o caso de Córez. Córez expón que a antropoloxía filosófica é a que proporciona ás ciencias a imaxe do ser humano, a partir do cal traballarían. Bueno, esta postura é criticada por San Martín poñendo un exemplo de que para que a paleoantropoloxía estude os fósiles humanos ou dos vestixios da hominización, non é preciso unha antropoloxía filosófica previa, con ter un coñecemento morfolóxico, anatómico, sobre distintos componentes corporais humanos, ou comportamentais, ou que sexa, é posible exercer esa ciencia. Di San Martín con certa retranca que sería tanto como comparar a antropoloxía filosófica a unha elefantoloxía filosófica, como decir que para o estudo dos elefantes sería primeiro necesario unha reflexión filosófica sobre o que un elefante é. Non é así. Para estudar os esqueletos atopados de elefantes en zonas, bueno, pues, fósiles de elefantes, etc., non é preciso un coñecemento filosófico, unha reflexión filosófica. É preciso un coñecemento de tipo utilitario, práctico, de cuestións biolóxicas, cuestións fisiolóxicas, anatómicas, morfolóxicas, etc. Bueno, que de todas estas posturas de articulación negativa, a que considera máis rica San Martín, a pesar de ser un autor anterior a estes, a Córez e a outros que menciona, é a postura de Landsberg. Landsberg defende que habería dous conceptos de ser humano. Por un lado, poderíase conceptualizar dende un concepto xenérico animal, unha aproximación ao ser humano como un tipo concreto de animal, coas súas características distintivas con respecto a outros animais, pero logo que teríamos un concepto esencial humano, que se escaparía do anterior, non? Sería un concepto baseado na capacidade biográfica do ser humano, non? Isto excede a súa ubicación nunha taxonomía animal.
non? O sea, é algo que trascende, non? Entón, seguindo esta distinción entre os conceptos sobre o humano, Landsberg propón que existiría unha antropoloxía de rasgos, que sería un pouco a que estudaría o primeiro concepto xenérico, sería aquela que distinguiría que rasgos humanos son similares ou opostos a outros rasgos de outras especies animais, máis ou menos próximas, esa sería a antropoloxía de rasgos, pero xunto a esa ou en fronte desa teríamos unha antropoloxía esencial, non? Unha antropoloxía que se dedicaría a remitir eses rasgos, collelos, estudalos, sí, aproveitarse deles, pero remitilos a unha pregunta esencial sobre o ser humano, non? Cal é a esencia do ser humano? Non serían rasgos concretos, senón a esencia no seu conxunto, non? Entón, esta postura é moi rica, non? É moito máis interesante este punto de vista. De feito, esta distinción entre antropoloxía de rasgos e antropoloxía esencial é fundamental na visión da antropoloxía filosófica de San Martín, non? Antropoloxía de rasgos sería pois a antropoloxía cultural, social ou a antropoloxía biolóxica, e con respecto a elas trazaríase unha antropoloxía filosófica, non? Pero expón unha crítica a Landsberg que di que as ciencias sobre o humano e as ciencias humanas sí trascenden o mero estudo de rasgos, non? Sí sobrepasan esa intención e esa práctica de tratar de atopar rasgos distintivos ou caracterizadores do humano. Si se exceden e construen imaxes sobre o ser humano que permean na sociedade, que nos influen. Bueno, pensemos na imaxe da sociobioloxía, non? Que ubica o ser humano como un primate máis desenvolvido. Esa imaxe permea na sociedade e ten moita prédica, non? Sobre esa imaxe falarase máis adiante. Entón, este sería o punto de vista de San Martín sobre Landsberg, non? Que se ven, ten unha aportación moi interesante sobre a distinción entre as antropoloxías. Por outra banda, ten unha visión empobrecedora das ciencias sobre o humano que vai moi na liña dos outros autores alemáns que xa vimos, non? Por último, menciona a Joliffe, creo que é francés, Joliffe, bueno, que sería un autor que intenta articular unha antropoloxía sen descalificación con respecto ás ciencias, pero que non o conseguiría, segundo San Martín. E, unha vez expostas os distintos fitos na historia da articulación negativa, San Martín establece fai unha condensación de todo isto, non? E na noción de antropoloxía filosófica que este conxunto de autores trazaría, non? Para este conxunto de autores, a antropoloxía filosófica trataríase dunha antropoloxía que, por un lado, é integral, porque abrangue a totalidade do ser humano, por outra banda, é esencial, porque abrangue a esencia, aquilo que fai o ser humano ser o que é, e, por outra banda, é subxectiva, o sea, está ubicada na subxectividade humana, non colle ao ser humano como un obxecto entre obxectos, como o que podía ter dito Levi-Strauss cando decía que o ser humano era cousa entre cousas, non? Senón que o estuda como un suxeito. Con respecto a esta antropoloxía filosófica, este conxunto de autores verían as ciencias humanas e sobre o humano como parcial, como ciencias parciais que simplemente abranguen partes concretas, non? Dimensións delimitadas do ser humano. Por outra banda,
serían partes que son inesenciais, non? Polo propio feito de compartimentar o ser humano, levaría a un estudo do inesencial no ser humano e, por último, obxectivizaría, convertiría en obxecto, en cousas entre as cousas, decíamos. Entón, esta visión da antropoloxía filosófica e das ciencias nestes autores presenta unha serie de problemas, non, que San Martín aquí critica. Esos problemas son, por un lado, que esta descalificación das ciencias está enlazada co descoñecemento desas ciencias que critican, non? Nesa época, a antropoloxía cultural e social estaba moitísimo máis desenvolvida do que esas visións despreciativas e caricaturescas amosaban, non? Ese descoñecemento no mundo xermánico das antropoloxías que sobre todo se estaban a desenvolver nos Estados Unidos por un lado, a que sería a antropoloxía cultural se denominaría, en Gran Bretaña por outro, a que se denominaría antropoloxía social, non? Incluso en Francia permearía a antropoloxía, pero non acabaría de arraigarse en Alemanha nesa época, non, a principios do século XX. Entón, por outra banda, a imaxe do ser humano que a antropoloxía filosófica en articulación negativa con respecto ás ciencias trátase dunha imaxe dun ser humano abstracto, dun ser humano ao que se lle privou da súa concreción histórica, ao que se lle privou da súa dos seus condicionamentos temporais, sociais, etc. Diríamos que collen ao ser humano íllano do condicionamento histórico no que está inmerso, non? E estudan ese ser humano abstracto, ese ser humano substantivizado, non? Ese ser humano ahistórico. Isto é completamente é un ser humano completamente desconectado do exterior e da historia. É un ser humano, unha imaxe do ser humano que dende a que non é posible interpretar o coñecemento que as ciencias aportarían sobre el, non? Bueno, xa por último, a última das críticas é que caen ao final nunha visión do humano dualista. Habería un ser humano abstracto, sustantivizado, ahistórico, non? O ser humano verdadeiro, e logo habería, pois, suxeitos humanos incorporados, non? Contingentes históricos sometidos a cuestións alleas a eles, pero que non serían o verdadeiro humano, non? Escindirían o ser humano dun xeito moi empobrecedor. Este é un pouco o apartado que aborda a articulación negativa. Logo de abordar a articulación negativa, San Martín aborda o que serían os dous modelos de articulación positiva que ele entende que existirían entre antropoloxía filosófica e antropoloxía científica. Entón, antes de entrar en fariña con estes dous, o que fai é facer unha breve explicación moi arraigada na visión de Thomas Kuhn dos paradigmas científicos, unha explicación de como funcionan as ciencias, non? As ciencias abordarían o seu campo de estudo, neste caso estamos falando das ciencias sobre o ser humano, non? Pues falaríamos de algunha dimensión concreta do ser humano, abordaríano como dende uns prexuizos previos que estarían implícitos ou quizáis de algún xeito explicitados, pero en todo caso sempre se manteñen nesa ambigüidade. Dende uns prexuizos, decíamos, obsérvase unha parcela da realidade sobre a que se intenta facer unha explicación dos feitos observados dende unhas teorías, dende unhas hipóteses de rango medio, non? Denomina, que intentan comprender unha explicación dese feito, non?
da presencia ou ausencia deses feitos, é que, en última instancia, esas teorías estarían enmarcadas nos paradigmas científicos, non? Nas macroorientacións. Serían estas macroorientacións de tipo metodolóxico, de tipo praxeolóxico, de tipo metafísico incluso. Bueno, Thomas Kuhn o que entende como funciona a ciencia, non? É como unha especie de batalla entre eses paradigmas, non? Nos que se dan as ciencias, unha especie de batalla que o que fai é ir aumentando o número de investigadores dun paradigma ou do outro en función do ben que sexa do ben que funcione a súa explicación dos feitos, non? Entón, ese trasvase de investigadores entre un paradigma científico ou outro é o que marca que se caia un para levantarse outro, non? Sería o caso, pois, da mecánica clásica de Newton, no momento no que a relatividade de Einstein comeza a ofrecer éxitos explicativos, non? Pois habería como un conxunto de novas xeracións de investigadores que se irían progresivamente incorporando a ese novo paradigma ata que o anterior só quede completamente case marxinal, non? Entón, dende este punto de vista, Dino San Martín, seguindo a Kuhn, que eses paradigmas non son ningunha verdade total, ningunha falsidade total. Non é que o paradigma da mecánica clásica quede completamente arrombado porque apareza o paradigma da relatividade, non? De feito, as misións espaciais á Luna, etc., están son calculadas coa mecánica clásica. Non é preciso para esas distancias e esas velocidades acudir á relatividade, non? Entón, non falaríamos de que os paradigmas morren, senón nin de que caen en desgraza perdendo toda verdade, senón que habería certa verdade, certa falsidade convivindo dentro dos paradigmas, non? Que se irían, mediante revolucións científicas, pois, caendo e aparecendo outros novos, pero por cuestións máis sociolóxicas, non? Entón, se todos os paradigmas teñen unha verdade parcial, que quere decir isto? Pois que é imposible refutalos completamente. Non é posible, mediante os feitos, refutar dunha vez por todas un paradigma, non? Sempre quedan determinadas cuestións que sí que son explicadas, que sí que se pode salvagardar, non? E aínda así, aínda que estas anomalías sexan asumidas por parte dos científicos que integran ese paradigma, poden ser asumidas plenamente e seguir co traballo investigador intentando topar novas teorías dentro dese paradigma. Non ten por que derrubarse por completo, non? Entón, dentro da ciencia, logo desta explicación un pouco, non, de como funcionaría a ciencia, dentro da ciencia vemos esa capacidade crítica científica que fai que sexa quen de criticar tantos prexuizos que decíamos que existían nos propios científicos, non, como persoas, como as teorías sobre os feitos, como os propios paradigmas. Dentro de un mesmo paradigma podese haber unha crítica científica a determinadas teorías ou pode haber incluso críticas científicas a ese paradigma. E incluso críticas, eso serían as críticas intraparadigmáticas, teríamos por outro lado as críticas interparadigmáticas, non? Entre paradigmas distintos. Entón, tendo en conta toda esta amalgama, non, de ideas sobre a filosofía da ciencia, bueno, que papel podería ocupar a antropoloxía filosófica con respecto a estas ciencias sobre o ser humano, non? Bueno, pois
Pódese pensar, como se intentou a mediados do século pasado, na segunda metade, pódese pensar que se todos os paradigmas presentes nas ciencias sobre o humano teñen unha verdade parcial, é posible construir unha antropoloxía filosófica como antropoloxía integral que integre esas verdades parciais, non? Esas, digamos, eses principios de interdisciplinaridade entre ciencias, non? Este sería o intento que nos comenta San Martín de realizar unha antropoloxía integral por parte de Gadamer e Vogler. Bueno, comenta que foi un proxecto completamente fracasado, este intento da antropoloxía integral, que integrase eses principios de disciplinaridade por propios problemas internos, non deixaba de ser unha recopilación non sistemática de cuestións de distintas ciencias, pero nunca chegou a ser un proxecto proveitoso, non? Nin fecundo. Entón, precisamos, para saber o papel da antropoloxía filosófica con respecto ás ciencias, precisaríamos unha antropoloxía científica xeral, coa que contrapoñelo, non? O que decíamos no primeiro capítulo. Se existe unha antropoloxía filosófica, debe existir, no campo contrario, unha antropoloxía xeral, científica, integrada, coa que contrapoñernos, coa que delimitarnos, coa que establecer unha fronteira clara para estudar o ser humano, non? Non existe esa antropoloxía xeral, non existe, decíamos que as antropoloxías científicas son múltiples e diversas entre sí, pero San Martín colle o exemplo da antropoloxía cultural porque sí que considera que se ben non é unha antropoloxía xeral, sí é quen de darnos determinados rasgos que nos permitan pensar como sería esa antropoloxía xeral e así contrapoñernos a ela. Non? Entón, esta antropoloxía cultural tería, por un lado, e aquí é onde rebate punto a punto a visión das antropoloxías científicas, das ciencias sobre o humano, que víamos no pasado punto, na articulación negativa. Entón, esta antropoloxía cultural non estudaría o ser humano só como un obxecto exterior, senón que tamén estudaría a súa interioridade, non? As dimensións religiosas, simbólicas, relacionais, sociais, etc. Por outra banda, non o trataría como un obxecto, como unha cousa, senón que tamén o trataría como un suxeito, non? E, por último, decíamos que a crítica que lle facían a estes filósofos ás ciencias é que abordaban cuestións inesenciais. Bueno, pon o exemplo San Martín de que se ben pode ser inesencial unha denominación concreta do sistema de parentesco dunha sociedade, o feito de que exista ou non o termo tío ou tía, eso pode considerarse que é inesencial, que é conxuntural, que é histórico, que é algo contingente, que podía terse dado de outro xeito, pero a propia necesidade de establecer sistemas de parentesco sí é algo esencial ao ser humano, non? Entón, tendo en conta estes tres rasgos, vemos como se cae a propia crítica ás ciencias que se daba na articulación negativa. Entón, unha vez caída esa visión da articulación negativa, será necesario decir, moi ben, se é imposible establecer unha articulación negativa porque é insolvente, como podemos establecer articulacións, digo en plural, porque el define dúas, positivas con este conxunto de ciencias sobre o ser humano, non? Bueno, a primeira delas teríamos que partir primeiro de entender que dentro das ciencias humanas existiría un doble motivo. Por un lado, existiría un motivo científico, o propio motivo de delimitar un campo de estudo, fragmentalo, intentar establecer un conxunto de teorías sobre el, explicativas, non? Preditivas,
ese motivo científico sería o que vémolo claramente no estruturalismo francés, non? Lévi-Strauss, Althusser, Foucault. Pero por outra banda, as ciencias humanas terían un motivo humanístico, un motivo práctico, un motivo de poñer en plenitude as potencialidades do ser humano, non? Unha especie de motivo terapéutico. As ciencias humanas non só estudan a historia ou outro tipo de dimensións humanas co fin de compartimentalas e comprendelas, senón nun intento, isto estaba máis presente noutras épocas, non? Pero nun intento de levar o ser humano á súa máxima potencialidade, non? De construir unha sociedade mellor. Entón, temos eses dous motivos dentro das ciencias humanas, non? Cal é o problema? Que o ser humano non é únicamente un ser determinado. Este motivo científico que decíamos non non pode culminar o seu estudo do ser humano, porque se ben sí que existe unha parte do ser humano determinada, sexa psicolóxicamente, biolóxicamente, históricamente, económicamente, etc., esa parte existe, esa dimensión, debemos ser conscientes dela para non caer precisamente nesa visión da articulación negativa que decíamos neses autores alemáns, non? Do ser humano como abstracto, ahistórico, non? Que entendían incluso Scherer, este autor alemán, entendía o ser humano como pura liberdade, non? Sería absurdo pensar a ese ser humano como carente de toda determinación, pero tamén sería absurdo caer no paradigma, por exemplo, da sociobioloxía ou do estruturalismo dos anos 60, non? Que intenta entender ao ser humano como completamente determinado, sexa culturalmente, sexa económicamente, biolóxicamente. Se non é posible entender o ser humano nin como unha cousa nin como outra, hai que entendelo como un conxunto, unha determinación indeterminada, podíamos decir, non? Ou unha indeterminación determinada, podíamos establecer ese xogo de palabras, non? Para explicar esa ambigüidade no ser humano. É que esa presenza desa dimensión indeterminada sería a que Heidegger criticaría nas ciencias sobre o ser humano, non? A que diría que é imposible que esas ciencias sobre o ser humano culminen no seu estudo cando esa indeterminación do ser humano se escapa. Que é esa indeterminación? Esa indeterminación sería a vida humana como proxecto, a vida humana como biografía, como trascendencia ás determinacións, como mismidade. Este é o termo clave deste punto, non? A mismidade, esa capacidade de autodeterminarse. Teríamos por un lado a determinación externa, pero logo teríamos a nosa propia capacidade de autodeterminarnos, de darnos unha identidade, de darnos un proxecto, unhas metas, unhas decisións vitais, non? Entón, teríamos por un lado esta dificultade, non? Das ciencias humanas. E por outro lado, outra dificultade sería que se ben o motivo científico é o propio límite das ciencias humanas, non? Constituye a propia limitación das ciencias humanas, o motivo humanístico tampouco pode ser levado a cabo, xa que se ben o coñecemento de determinadas cuestións fisiolóxicas pode levarnos, e químicas, pode levarnos a sintetizar determinados fármacos que combatan esas afeccións fisiolóxicas, non? Que eliminen a dor ou a infección, etc. Esta metáfora da terapia tan habitual na ilustración, non? De que o coñecemento será proveitoso pola súa capacidade de mellorar a sociedade, no caso do ser humano non pode entenderse esa analoxía de xeito exacto. O ser humano
pode intentarse establecer terapias sociais ou terapias individuais, pero non é un obxecto pasivo que reciba esa terapia e, polo tanto, en base ao coñecemento predictivo sobre as consecuencias desa terapia, se comporta dunha forma ou doutra, non funcionaría así. Ou ben o ser humano descoñece que se está poñendo en práctica esa terapia, o cal implicaría cuestións éticas, ou ben o ser humano o coñece, o asume e o consinte, pero entón é o propio ser humano o que estaría, a propia persoa ou sociedade a que estaría asumindo esa terapia. Sería unha decisión propia, non sería a aplicación dunha terapia externa. Entón teríamos que, se ben as ciencias teñen por un lado un motivo científico, por outro lado un motivo humanístico con respecto ao ser humano, ningún dos dous se pode culminar, ningún dos dous chega ao seu fin. Entón, este é o punto clave. Aquí é onde se establecen as articulacións positivas. En primeiro lugar, decíamos, no motivo científico, esta indeterminación, esta trascendencia, esta mismidade humana non pode ser estudada pola ciencia. Escápase. Aquí é o punto onde sí pode ser estudado pola antropoloxía filosófica, non? Ese estudo da mismidade, da trascendencia, etc. E por outra banda, ese motivo humanístico, nese motivo práctico, nese motivo de que teña consecuencias prácticas, non? Tampouco a ciencia pode acadar o seu fin, senón que habería que trascender a filosofía. Como é isto? Pode ser un pouco abstruso isto. O anterior, a antropoloxía filosófica como discurso sobre a mismidade, sería a primeira articulación positiva. A segunda articulación positiva é aquela que ten en conta, ou precisamos ter en conta, mellor dito, para vela, que a cultura non só provee para os seres humanos un conxunto de estrategias adaptativas ou de elementos que lle permiten adaptarse ao medio ou prosperar, senón que ademais proporciona aos conxuntos de seres humanos unha serie de sistemas de valores ou de imaxes do ser humano que circulan entre nós, as que podemos imitar ou rexeitar e que, polo xeral, se impoñen xeración tras xeración de xeito máis ou menos matizado, non? Entón, as ciencias humanas, algunhas delas, estudarían eses sentidos de vida, eses imaxes do ser humano, non? Para estudalos, terían que converterse en ciencias hermenéuticas. A hermenéutica, verémolo en futuros capítulos, é esa técnica, esa orientación que intenta apropiarse do sentido de algún elemento, non? Neste caso, do sentido da vida, do sentido dos seres humanos, das imaxes do ser humano que se dan nunha sociedade ou nun grupo, non? Entón, a hermenéutica implica unha neutralidade. O xeito de aproximarse debe ser o máis neutro posible, debe intentar abranguer os distintos sentidos que se dan en distintas sociedades, incluso en distintos momentos desa sociedade, os puntos de colisión entre eles, etc. Pero, en todo caso, non establecendo valoracións, intentando manter á marxe os prexuizos previos, intentando documentalos do xeito máis poñelos, expoñelos, non? Esa apropiación hermenéutica non deixa de ser aproximarse a algo e verémolo na metáfora da traducción, non? Explicitalo na linguaxe. Esta aproximación debe partir desa neutralidade, pero ao mesmo tempo, se o que facemos é recombilar unha serie de sistemas de valores, de imaxes do ser humano, sin establecer entre eles unha xerarquía, non estará servindo para poñer en práctica ese motivo práctico, ese motivo humanístico de mellorar
a sociedade, a humanidade incluso, non? É dicir, se o que queríamos coas ciencias humanas é poñer en práctica a plenitude das posibilidades humanas e eliminar aqueles comportamentos, bueno, pensemos no Holocausto, non? Ou nas guerras. Se o que queremos é erradicar esas alienacións, esas mutilacións na posta en práctica do humano, non? Existiría esa posta en práctica do humano que estaría mutilada por múltiples procesos, non? Se o que queremos é apartar eses obstáculos no camiño da instauración dun sentido humano pleno, debemos trascender as ciencias, porque as ciencias humanas, como decíamos, deben partir desa neutralidade, están presas un pouco nese motivo científico disgregador, dese intento recompilador de elementos, non xerarquizador. Entón, cando a antropoloxía nese punto pasa de recompilar imaxes do ser humano e sistemas de valores a xerarquizalos, establecer un ideal auténtico de ser humano, non? Unha imaxe que nos poida servir para evaluar as outras imaxes e para evaluar como algunha delas poden estar mutilando o ser humano ou a grupos completos do ser humano, algo que poida servir, decíamos no primeiro capítulo, como un discurso universal sobre o ser humano, que non sexa un discurso concreto do ser humano dunha cultura. Se o que queremos é trascender esa neutralidade, debemos convertir a unha antropoloxía científica en filosófica. Esta é a clave. Este é o segundo punto de articulación positiva. Decíamos, por un lado, a antropoloxía filosófica como estudo sobre a mismidade humana, sobre a indeterminación. E decíamos, por outro lado, que a antropoloxía filosófica aparece de repente cando na apropiación hermenéutica das imaxes do ser humano e dos sistemas de valores nas distintos grupos e sociedades se intenta dar un motivo práctico, unha evaluación dos distintos sentidos e sistemas de valores a partir de un modelo ideal. E así concluiría este capítulo, que é un pouco difícil de ver eses puntos de articulación positiva, a mí polo menos pareceumo cando estudei o manual, pero creo que unha vez que se traballa sobre eles non pode chegar a ser moi suxerente. Veremos en futuros capítulos a concreción dese motivo práctico que decíamos, desa hermenéutica, como é esa hermenéutica, etc. Ata o seguinte capítulo.